A Asociación de Alcohólicos Rehabilitados de Chantada vende cumprir 25 anos e quere celebralo cunha actividade informativa aberta. Toman conciencia sobre unha problemática importante que afecta a diversos sectores da poboación e por iso pretenden ser útiles ao resto da sociedade e compartir experiencias e accións como este coloquio que leva por título Fillos adolescentes, pais confundidos. Como falar sobre o consumo de alcohol con eles? Para celebrar ese, bueno, este evento, pois pues, invitamos a un psicólogo especialista en adicións. Eh, chamase Manuel Isorna, por si alguén o conoce, eh, vai dirigida máis que nada aos pais e todas as persoas que queiran escoitar, o por suposto, non? Pero os pais para que sepan un pouco como manejar os seus fillos, dado que a cada paso os xóvenes inicianse máis, máis pronto na, no alcoholismo. Entón, pois pues, isto é unha medida de prevención e nós que estamos abertos, pois os jueves por a mañá unha psicóloga no ayuntamiento, Os martes pola tarde, a partir das sete da tarde, na Casa da Cultura, no Salón de Plenos, por si alguén quere facer alguna pregunta ou algo, que estamos dispostos pois, a axudar e a dar consellos no que nos podamos eh, salir adiante, porque creemos que é unha labor moi importante pa, pa chantada, sobre todo e pa todos os que estamos metidos nese, nese allo, como se suele decir, non? Arxa traballa actualmente cun 60 usuarios que valoran dun xeito destacable tanto as terapias individuais como as colectivas para loitar contra a adicción ao alcohol, sobre todo, pero tamén para superar outras como a ludopatía, por exemplo. A, a toda a todas as dependencias que teñen, sea tabaquismo, alcohol, e ludopatía, e, bueno, e van te xudando, falando con eles, é como unha familia, e, nada, aí estamos. A función desta asociación na comarca Chantadina presta un necesario servizo psicolóxico e de mediación social. O cambiar o enfermo cambiamos a familia. Entón pasas de un, por exemplo, de estar sempre de noite ao a claridade do día. Esta asociación leva 25 anos, mm -hmm. decía, des, traballando aquí e realmente suple moito a función o millor dos servicios sanitarios neste sentido, non? E, eh, bueno, si, sí, tuvemos problemas que estuvo a punto de desaparecer a asociación debido a que non había o que se chaman fondos, nin subvencións, ni nada. Pero, bueno, gracias a ahora que entre o Concello, la Caixa e a Deputación de Lugo, que tamén nos devoron a axuda, e, eh, bueno, polo menos para poder seguir axudando a xente de toda a comarca. A charla terá lugar o lunes 27 de novembro a 7 da tarde no telecentro de Chantada. Será de balde e aberta a nais e pais de adolescentes ou a calquera persoa que desexe informarse alrededor desta problemática. Que veña que non vai perder o tempo, inda que só sepa apoyarnos.